Unha maravilla. Sanguiñeda ten a sona, sanguiñeda sona ten Vai ali traime unhas poliñas de brixel. En Sanguiñeda, na casa da señora Carmen, os sentidos agudízanse. Pro oído, a música que sempre está soando. E pro gusto e o olfato, o arrecendo e os riquísimos sabores que saen da cociña. Porque cada día esta muller cociña para un rexemento de fillos, netos e bisnetos. O ano pasado pasei unha miseria de pirixero. Me daba unha rabia, a veces eu sin il non me valo, sin allos e sin pirixero non me valo. Pero hai algúns días nos que a familia ten que apañarse sen a superaboa, agora é unha estrela. Todo cambiou hai uns 10 anos, cando a chamaron para facer un curso de canto cas veciñas. Aí produciuse o milagre. Aquel grupo de mulleres maravillosas formaron Malvela. E agora a señora Carmen saca un disco en solitario e entra e sae dos estudios de grabación coa mesma naturalidade que cando se achaba na leira. Cando veu por primeira vez a clase e eu lle preguntei: señora Carmen, cántenos aí algunha peza que lembre, un romance, algo así. E entón escoitena cantar, dixen, bueno, pues esta muller ten unha voz impresionante, non? Que sae da terra.